xusto agora van comezar. Mira, xa vemos algún saltando. Bueno. Aí as bestas. Javier, vai contándonos. Bueno, acaba de saltar un aloitador en riba do cabalo, hai unha segunda persoa que vai ao rabo, que como te comentaba é a que inmoviliza o animal. Bueno, este é o primeiro acto, aí estamos vendo Pablo, un aloitador. Pablo, que coñecemos, por certo. Un aloitador experimentado. Aí vai o segundo a cabeza. Aí vai o segundo a cabeza. Aí vai, ahora tratan de cruzalo, o que chamamos nós. E agora falta, xa está o terceiro aloitador ao rabo, que é o que realmente domina o animal. Parece que está sendo algo complicado de dominar, o animal, non, Javier? Sí. Están bravas. Sí, a verdade é que sí. A verdade é que sí. Sí, como as ves ti? Como as estás vendo ti? Bueno, a verdade é que están ben mantidas, de verdade que están moi lucidas, teñen un pelo moi brillante, durante o inverno teñen unha segunda capa de pelo que lles cae. Sí. E agora supoño que xa lle van comezar a cortar as crins, non? Ese é o primeiro acto e inmediatamente tamén as van a desparasitar, tanto externa como interiormente.